O Concello de Boiro abre unha nova convocatoria de axudas para persoas e familias con dificultades económicas. As subvencións permitirán adaptar vivendas e contan cun orzamento de preto de 70.000 euros. O Concello de Boiro pon en marcha unha nova liña de axudas extraordinarias para atender situacións de necesidade social. A convocatoria, financiada a través do post de gastos sociais extraordinarios da Deputación da Coruña, conta cunha dotación de 69.624 euros. Unhas axudas financiadas pola Deputación da Coruña que nos permiten axudar e contribuir ás familias e ás persoas de Boiro e ademais tamén comprar algún outro elemento ou investimentos que de outra forma non poderíamos facelo. Estou pensando, por exemplo, nas axudas técnicas, na vivenda de emerxencia e en axudas de conciliación, en axudas de transporte ou de diferentes materias como facemos todos os anos. As subvencións divídense en tres liñas: pequenas obras de accesibilidade nas vivendas, adaptación funcional para persoas en situación de dependencia e apoio a servizos de respiro familiar e conciliación. Destinamos preto de 70.000 euros a axudas directas a familias de Boiro e dentro deses 70.000 o que fixemos este ano foi innovar cunha nova línea donde vamos a financiar e vamos a permitir que as familias de Boiro fagan obras nas súas vivendas para accesibilidade. E poño exemplos. Aquela familia que ten unha persoa con discapacidade, que ten unha persoa con diversidade funcional, que ten un problema de mobilidade, que ten dependencia ou que simplemente é unha persoa maior, vai a poder facer unha pequena obra na súa casa onde o Concello de Boiro lle vai a financiar ata 1.800 euros ao 100%. Entre as actuacións subvencionables inclúense a sustitución de bañeiras por pratos de ducha accesibles, a instalación de barras de apoio, pasamans, ramplas, a adaptación de baños ou a eliminación de barreiras arquitectónicas. Van a permitir que ese coste grande de rehabilitación das súas vendas para adaptalas é o menor posible, non? E coa axuda, neste caso, co diñeiro da Diputación e posta en marcha por parte do Departamento de Política Social, vai aliviar esas familias. As axudas poderán cubrir ata o 100% do gasto, cun máximo de 1.800 euros nas liñas de adaptación da vivenda e de 1.100 euros para os servizos de respiro familiar e conciliación. Estamos moi contentos de poder seguir innovando, de que a Deputación nos achegue esta cantidad económica para poder revertir directamente nas familias e, desde logo, moi contento do noso goberno que sigue innovando no ámbito social. O prazo para presentar as solicitudes permanecerá aberto ata o 15 de outubro ou ata o esgotamento do crédito dispoñible. Toda a información e a documentación necesaria pode consultarse na páxina web municipal. Animar a todas as familias de Boiro que teñan este problema de adaptabilidade que se acerquen aquí ao Departamento de Política Social a presentar a súa solicitude. Esas solicitudes teñen que estar presentadas antes do 15 de outubro e as obras teñen que estar realizadas e justificadas antes do 6 de novembro.